Despois de facer o vídeo sobre as plantas tóxicas para os gatos, era doado de adivinar que íamos facer tamén un vídeo sobre as plantas que lle poden facer dano aos cans. Se veía venir. Se para ti os teus animaliños son unha parte máis da túa familia, quédate na túa canle de YouTube, Veterinario de Familia. Ven a pasar un ratiño en familia con Guillermo Campos. O tema é que entre os gatos e os cans hai unha diferencia, que o seu comportamento a hora de explorar cosas por aí, en particular a hora de comprobar se unha planta lles gusta ou non lles gusta, é diferente. Os gatos normalmente, pois, sabedes que curiosean primeiro con cuidado, cheiran así un pouquiño con máis prudencia e despois proban pouco a pouco. Os cans son máis de metelo na boca e se non me gusta xa o botarei. En consecuencia, como a maioría das plantas tóxicas teñen un efecto irritante na boca e incluso na gorxa, nos cans é moi frecuente que cando comen algunha planta que lles senta mal o que vexamos sexa que se lles inflama a boca, que teñen babas e incluso se lles inflama a parte máis de atrás da boca poden ter dificultade respiratoria. E ollo que isto pode ser unha ausencia grave, pode chegar a haber unha asfixia por este motivo. ¡Qué sufrimiento! A partir de aí, a verdade é que as plantas que lle son tóxicas aos gatos, na súa maioría, tamén son tóxicas para os cans. Así que imos centrarnos sobre todo nas diferencias. E o primeiro que quero facer destacar é que hai algunhas plantas que aos cans lles resultan particularmente atractivas. Quero decir que onde as hai é moi probable que os cans lle dé por comelas. Entre elas están, por exemplo, o espatifilo. O espatifilo é unha desas plantas que pode facer risco de asfixia. A cica, que é a falsa palmeira, a palma de sagú, que nos cans é moi tóxica, é unha das plantas que fai máis frecuentemente intoxicacións. E aquí hai que ter en conta que os cans tipicamente comen unha cantidade suficiente como para que lles faga un dano hepático que evita que o fígado faga sustancias que son precisas para a coagulación. Son animais que teñen risco de morrer de hemorraxia. Comentamos no vídeo dos gatos que os bulbos do narciso poden ser tóxicos, pois aos cans non sei que teñen que teñen certa tendencia a intoxicarse con eles. Neste caso pode facer alteracións no ritmo do corazón e pode chegar incluso a causar convulsións ou que lles baixe moita tensión sanguínea. Falando de narcisos, hai unha planta que se chama, digo en castelán, narciso de outoño ou azafrán silvestre, ou o seu nome máis espectacular é mataperros. É unha planta propia de zonas de montaña, xa de zonas altas, pero ten un tóxico moi potente que se chama colchicina, que é terriblemente tóxico para a división das células. Entón, plantas que se levamos os cans a zonas de montaña non está mal que coñezamos e que se recoñecemos evitamos que os cans vayan a elas. Bueno, vale. Outra planta que lle resulta atractiva é o lirio dos vales. Neste caso, o que fai é afectación ao funcionamento do corazón. A parte positiva é que a toxicidade tan acusada que teñen os lirios que temos todos os días nos gatos, nos cans, pois, en fin, afortunadamente non é para tanto. ¡Estupendo! Outras plantas, en cambio, que son bastante tóxicas, os cans non teñen unha especial tendencia a ir a elas, co cal na práctica son moito máis seguras. Aquí podemos poñer, por exemplo, as hortensias. Mira, é o cannabis. Normalmente se un can se intoxica con cannabis é porque está exercendo de fumador pasivo. É raro que directamente coma a planta. Bueno, hai xente que fai comida que lle pon cannabis e home, iso sí que o come. Sí. Bueno, mellor non facer así especiales experimentos con isto. Buena decisión. A partir de aí, plantas que hai que destacar porque potencialmente poden facer intoxicacións
que poden chegar a ser mortais. Falamos delas en xeral no caso xa dos gatos. As sementes da hedra, a adelfa, o ciclamen, particularmente os tubérculos, poden facer que falle o riñón, a función renal. O crotón, que nos canse terriblemente irritante, e chega a facerlles convulsións e pode facer que lles falle tamén a función hepática. O calanchoe, as azaleas, que teñen unha toxina que se chama andromedotoxina. A partir de aí, a ver, hai como pasaba no caso dos gatos, que vos invitamos a ver o vídeo. Hai montóns de plantas que poden facer dano, pero bueno, estas son as máis importantes e un par de pistas máis. Que pasa se sospeitamos que o noso can se intoxicou? A ver, o que imos ver máis frecuentemente é irritación na boca e na gorxa. Antes de poder ter atención veterinaria, unha cousa que podemos facer para protexer e intentar aliviar esa zona é darlle clara de ovo, clara cruda, claro. Se non a temos, pode axudar o leite. Despois, o animal, moitas veces, cando está intoxicado, bueno, coa vomitona e hipotensión que pode ter, os retrocisións da tripa, o dolor, pode perder temperatura. Como norma xeral, se podemos tomar a temperatura e saber onde estamos, estupendo, pero como norma xeral, abrigalo. E, por suposto, conseguir veterinario. Lo ha dicho, lo ha dicho. Un apunte extra é que a veces, cando comen plantas, non é un problema de que a planta sexa tóxica, senón de que esa planta estuvese exposta a pesticidas ou a fertilizantes que poden ser tóxicos. Entón, o ideal é que saibamos cal planta é, en onde estaba esa planta, que cantidade pode ter tomado, porque eso poden ser datos que axuden moito ao veterinario a manexar a situación. E un último apunte. Just one more thing. Se nos preocupa, pois, que temos, eu que sei, a nosa parceliña, o noso xardín, e queremos facer un xardín cans e gatos saludable, pois hai algunhas plantas que podemos elexir para facer o xardín estupendo e que son perfectamente seguras e incluso beneficiosas, como a manzanilla, como o xenebreiro, a menta, a erva luisa. En xeral, todo o que consideramos erva e tréboles son seguros. Nos gatos, pois, temos a famosa erva gateira, que lles encanta e é perfectamente saludable. Cereais como o trigo, a avea, a cebada, flores como orquídeas, petunias, rosas e a flor nacional das Rías Baixas, que é a camelia. Que vos la recomendamos encarecidamente para os vosos xardíns caninos e felinos. Así que, bueno, con toda esta información, creo que xa podedes estar listos para que vos diga a famosa frase moito cuidado aí fora. Let's be careful out there. Facendo ben, podemos disfrutar perfectamente da natureza sen levarnos ningún susto gordo. Chao, familias.